Tras as críticas do sindicato Comisións Obreiras, achacándolle ao alcalde lalinense falta de compromiso, Crespo sae o paso. Decir que rexeito as súas críticas, porque en Lalín, igual que en concellos similares, privatizamos aquilo que entendemos que se pode privatizar, nin máis nin menos que outros sitios, que me parece desleal o de comisións con respecto a nós, porque tuveron sempre unha información privilexiada do que estábamos facendo. E eles saben, porque yo contei eu persoalmente, cal é o problema que temos para non haber sacado o pliego novo mentre non recitamos con Sufi. O alcalde defende as políticas de privatización dos servizos levada a cabo polo Concello e di que a problemática con Sufi é puntual. Asegura que está negociando coa empresa para a rescisión do contrato. Ou rematamos a negociación con Sufi ou rompemos as relacións. Tanto nunha postura como noutra, eu chamarei a plantilla de Sufi e reunireime personalmente con eles. Sin comisións obreras nesa reunión, como se non queren vir. E logo eles que determinen se me fan caso a min ou lle fan caso a comisións, que elixan eles.